Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos, estamos na Radio Galega. Non estamos en Lagulet. Ai, estades a piques de... Case berrades un pouco. Bueno, non estamos en Lagulet, pero sabedes o que me dei de conta nos últimos 4 programas que levamos de cuarentena? Que non dixe unha frase que dicimos todas as semanas dende hai 3 anos, que por fin é luns, e isto é maravilloso. Bravo. Por fin é luns. Que se esa luns. Claro, bueno. Viva o luns. O luns. Diti que vivimos nun luns continuo, creo, dende hai varias semanas, ou iso dixeron os altos cargos de algún ministerio ou algo, que vivimos el luns sempre. Na guerra, el luns. Pero hoxe imos comezar este Cuarentena Edition. Temos un programazo. Temos a 2 convidados de excepción que están escoitándonos xa ao outro lado da videoconferencia esta da Tribu dos Brady, que somos todos os programas que facemos isto, somos a Tribu dos Brady. Pero antes de nada, imos comezar presentando ao equipo habitual que está confinado nas súas casas. Desde Cuntis, con pelo completamente a lo loco, Fernando RQR. ¿Cómo estamos, Fernando? Aquí andamos. Seguimos con microclima este de Cuntis. Hoxe levamos 37 horas de sol. De feito son as 12 da noite, como vedes inda hai luz solar, sí, non hai problema ningún. E o que está falando agora non é Touri, disfraceime un pouco do Dark Touri. Puxen as gafas e todo. Espera, o que pasa é que acabamos... Agora xa sabe a xente que está Touri de... Agora teño que saudalo, porque non imos facer referencia a Touri e non saudalo. Touri, boas noites, benvido, como que non? Moi boas, que tal? Boas noites. Aquí tamén igual, está facendo unha lúa moi clara, moita luminosidade esta noite de luns. Sí, é o que ten. Por certo, xa é a segunda vez que Fernando RQR di que é o Touri malo. O sea, estás ti e logo está a versión que está neste lado da pantalla que está un pouco pois... Non hai Touri malo, olvídate. No, sí, este está despois da rehabilitación, Bueno, que como xa saudamos a Touri, non imos deixar de saudar a outro home que ademais estivo moitísimo nos medios, mal que lle pese por moitas cousas que lle pasaron, quero dicir, o mellor quería estar nos medios, pero por outros motivos, pero a actualidade mandou, e hoxe temos a sorte de que volveu como que non. Pepo Suevos. Pepo, como andamos? Que tal? Como estamos? Pois estamos ben. Oye, por certo, onde estades? Para que a xente saiba tamén onde estamos cada un de nós. Ti onde estás, Pepo? Pues mira, vou quitar a gorra porque quería que non me tapara o pelo a cara, pero vendo os pelazos que hai hoxe, estou como como a peixe na auga. Vou quitar a gorra. Mira, estou en Bertamiráns e parece que fai tamén aquí un solazo, pero non, eu o que comprei así por internet un foco que imita un ave luz ás 6 da tarde. Amigo, vale. É maravilloso porque lle podes poñer a hora que queres ti. Entón é efecto de luz e vais poñendo a hora que queres do día. Iso é maravilloso. Agora teño de luz ás 6 da tarde. Mira que ata parece que estou queimado. Boa, iso están apuntando todos os de iluminación das televisións, están apuntando a ver onde mercan iso, xa cho digo. Pero, por certo, unha cousa, non caístes nin ti nin Touri, ningún dos dous, nun das cousas, das modas que se levan nesta cuarentena, que é rapar o pelo. Ningún dos dous decidiu pasar a maquinilla nin nada. Non, eu, por exemplo, nin me afeitei, imagínate. Xa son un tipo que leva moitos anos casi ca cara lambida, teño unha barba de neno de 15 anos, é que xa nin eso, non. O meu está medrando, xa sempre o deixo así a monte, a miña cabeza está a monte en general, pero tamén pola parte de fora. E entón, pois eu non lle estou tocando a nada, para que cando saiamos desta, pois vexamos tamén que, que salir á realidade e darlle diñeiro aos profesionais da tixeira do peine, que son os que teñen que... eu non me gusta nada meterme no chollo dos demais. Aí está, faz ben. Ti tampouco, Pepo.
Eu o que fago é retocar un pouco a barba un pouco sí, porque senón parecería un náufrago, pero o pelo, en principio, na nosa profesión, temos o vicio de deixalo longo porque así, a seguinte vez que te chaman para traballar, pois das opcións a caracterizar o personaxe, non? De feito, tive unha época que nunca cortaba o pelo e deixaba a volver a traballar a ver o que querían. Vale. Pasa que agora tardo tanto en traballar que estou empezando aí tamén aos profesionais. Bueno, pois dende aquí que se escoite esta reivindicación, Pepo, aínda que esteamos en cuarentena, pero vamos, malo será que isto non pase dentro de, bueno, non sei de cando. Bueno, falaremos dos vosos proxectos porque volos dous, tanto Pepo como Touri, estivestes e estades a facer cousas dentro desta cuarentena e dentro deste formato no que estamos metidos todos, pero sabedes o que pasa? Que eu dixenlle a Fernando Requerre que como teñen que estou un pouco... Claro, como están os da tele de actualizados, que era sorpresa, dixen que entren e que interrumpan o programa, pero sen que o saiba ninguén. O que pasa é que non dan entrado, levamos media hora, chico. Non, van a interrumpir agora por sorpresa. Vale, ben. Te vas flipar, Sí, de feito, están correndo un montón, están preparándose moi a tope. Mira como corre por aí. Pero vai ser sorpresa total. No, sorpresa, non sorprendémonos. Mira, é que claro, é que como entramos a semana pasada en actualizados. Ai, non nos sabedes. Entón, agora o millor. O mellor. Outra historia. Isto mellor Pepo e Touri non o saben e hai xente que nos escoita que non o sabe. Ves? Que mira, agora van a entrar. É que veña. Sí, que veña, que entren. Ves? Estamos en directo en actualizados da Televisión de Galicia. Que pasa? Olaya Rivas. Que deixo Olaya aquí? Sí. Que deixo Olaya? Adiante. Hola, Olaya Rivas, ¿cómo estamos? Esto me cae. Hola, que tal? Bueno, o primeiro, como que non hai mulleres aquí, que teño que vir eu a primeira muller, isto que é? Porque estábamos agardando a unha muller de peso para que pudiese dar o toque de distinción feminino neste programa. O que pasa é que non dabas chegado, chica. Que lle imos facer? Paréceme moi mal, isto non é equitativo, Bueno, non empecemos con tiranteces que estamos en cuarentena. Quero dicir, se empezamos así a meter o dedo na ferida. Mira, está apaga que volvemos a empezar. Está Coque aí, que é o noso compañeiro da cámara tamén. Que pasa, Coque, que está grabando no actualizado? Que sorpresa. Quitei o sitio, estou aquí mellor eu, verdade? Sí, bueno, diciré que sí, si non... Sí, maravilloso. Vai parar. Mira, que estás facendo aí? Por que temos a sorte de ter actualizados no como que non para xente que nos escoita pola Radio Galega? Bueno, pois nada, primeiro trolear un pouquiño o programa, botarvos a bronca e despois saber pois como estades grabando, como que non, porque están en cuarentena, entón están grabando dende a casa, pero antes non era así. Por favor, o conductor do programa, Carlos Tresandí, explícanos como isto de traballar na cuarentena. Pois traballar na cuarentena é eu teño a sorte, nós temos a sorte de que seguimos traballando na cuarentena, que isto é un artículo de luxo, tal e como están as cousas. Nada, nós facíamos o programa nun local como xente, como saben os nosos ointes, e obviamente, pois as circunstancias fixeron que tiveramos que darlle unha volta ao conto. Chamei aos que mandan e dixen, mira que nós seguimos chollando, se queredes, e dixeron, que podedes facer o programa, home, por favor, e tivemos que reinventarnos, que eu creo que todavía aínda estamos adaptándonos a este novo formato, porque para noso público é fundamental. Bueno, temos hoxe de convidados para os que nos están vendo pola tele, a Touri e a Pepo Huevos, que saben que iso do público é outro conto completamente distinto e que facían que o programa, o 60% do éxito do programa era ese público en directo, e agora estamos pois remodelando todo con bastante éxito polos datos que temos dos podcasts, que vexo que a xente séguenos, pois iso está, iso alegranos. Sí, a verdade é que sí, estamos contentos.
E con que dificultades vos estades atopando, Carlos? Porque non debe de ser doado, non? Unha cousa, estás aproveitando o meu programa para facer o teu programa. Isto é unha jeta terrible. Por suposto, aquí uso unha cabeza pensante, a máis lista, claro. É impresionante. Non, falla pregunta, Deita perdón. por riba que lle facemos publicidade, por favor. No, moi ben. Sí, Vai no ver moita máis xente gracias a nós. No, moitísima. Que cousas máis bonitas nos dis. De todos os xeitos, podes facer a pregunta que estaba pensando, digo, estará pasando isto? Dificultades, Carlos, dificultades que vos estades atopando de gravar así. Pois a verdade é que, mira, as crises son oportunidades, isto dicímolo sempre, ás veces tes a sorte de poder buscarte a vida. Por exemplo, cos casos de hoxe, por exemplo, con Pepo menos, pero con Touri sí que quixo vir o programa esta temporada, pero as axendas son moi complicadas de cadrar, porque hai que vir a Vigo, hai que gravar nun local, hai que estar nun horario concreto. Aquí está Touri, un aplauso para Touri. Moi boas, que tal? Hola, que tal? Bueno, qué maravilla, qué placer, por suposto, recibirte, pero sobre todo para eles de terche aí no como que non. Ti eres un habitual, estás en aí cuarentena, estás en todas as partes, eres como Deus. Sí. Eu estou na casa. O bo desto é que estou na casa e podo estar en calquera lugar. Sí. Exacto. Hasta estou con vos. Estou en 2 programas a vez no mesmo momento que xa me parece o tirabuzón, ¿no? Sí. O doble mortal xa do que se pode facer, sí, señor. A disociación molecular. Quen ten peor cobertura de todos? A ver. Quen ten peor cobertura de todos? Pepe Capelán, que sempre temos problemas co seu micro, pero vamos, polo de agora vai ben. Non, Pepe, estás vivo aínda. Sí, polo de agora, sí. Cando son xa as 12 e pico pasadas da noite aquí en Arteixo, momento. Por certo, Olalla, creo que dixeches, cando puxeches os cascos de Fernando, dixeches, a min isto non me entra. Quero que quede claro que non é a primeira vez que che escoito dicir iso. Vale, gracias. Eso tampouco me entrou, de feito, non oín nada, Sí. Nada. Bueno, pois nada, é o momento de dar un xiro de 180 graus ao programa antes de... Que momento de tensión, que momento de tensión dramática acaba de suceder agora. No, máis que nada porque eu quería rematar, perdón, Olalla. Eu quería rematar a temporada, quero dicir, polo menos rematala, que xa non digo máis, pero rematala, a lo menos. Adiante. Pero isto non vai perpetuarse no tempo, porque a min pareceme unha idea super boa. Eu vexo vos así a todos en pantalla e imagínome un programa, por exemplo, de encontrar mozo. Eu aquí, a raíña, e vou eliminando. Por certo, quedaríame con David. Moi ben. Aparte, non somente está facendo o programa ou outro programa no meu programa, senón que está ligando no meu programa. Isto é terrible. Agora vamos poñades celosos. Agora se explica por que non había antes ningunha muller. Claro, claro, todo. Porque son demasiados contra se todo volve, ao final todo volve. Bueno, Olalla, pois nada, non sei se queres facer algunha pregunta máis. Non. Se queres quedar todo o programa, queda, pero pregunta a Fernando Requerre cal é a sección que ten que facer para que a fagas ti, basicamente porque estaba en escaleta. Sabes que che digo? Sí. Que o vou, si breve, pois triplemente vou. Entón, o que vou facer é si me deixas ir ata a túa casa, porque ti tes balcón na túa casa, Carlos. Eu teño balcón na casa, sí que teño, sí. Claro, agora está moi de moda facer os programas así, pero tamén está moi de moda pois ir aos balcóns e falar coa xente. E se che parece como a radio é moi máxica, pero a televisión tamén, eu fago maxia e aparezo na túa casa. Moi ben. Bueno, pois... ¡Listo, cariño! Moi ben, ves? É maravilloso isto, é maravilloso. Os deixo, vale? Encantadísima. Touri, grandes todos, Chao. David, te quiero. Mi madriña. Dadelle unha valeriana, por favor, Olalla Rivas, antes de que se meta no coche, por favor. Bueno, pois nada, Fernando Requerre, sabes o problema de todo? Que, o sea, según a escaleta do programa, estamos... No, moi ben, sí, limpa todo e desinfecta. Digo que segundo o programa, a escaleta do programa estamos no minuto 2, sabes? Xa vos lo sinto, O mellor hai que reaxustar algo. Non te prometo de todo que teña sección hoxe. Como isto xe vai pasar, eu só quero recordarche unha cousa. Sí, adiante, por favor. Todos os meus fans, concretamente, pediron a gritos a miña sección, aí o deixo,
Aí o deixo. Moi ben, bueno, Arde Twitter, Sí, está ardendo Twitter. Imos seguir presentando o equipos e tal, porque está tamén, aínda que xa falamos con el, Pepe Capelán. Como estamos, Pepe? Todo ben bueno, ou que? Nada, como dicía antes, non? Cando pasan xa uns minutos das 12 da noite, aquí en Arteixo, capital da moda, pois nada, de noite, nada, pois ben, de momento todo como sempre. Sí, como sempre, que nos entras mal, Pepe. Non te preocupes que agora arranxamos a túa comunicación. O sea, non entendo por qué, pero bueno. Bueno, agora moito mellor. Tamén hai que dicirlle a xente da radio que Pepe leva unha máscara na cara, tapándolle absolutamente todo. Pero ahora falo, ahora non. Sí, bueno, ahora sí, ahora non. máis menos. Alejandro Martínez Pini, dende Vigo. Como andamos, Pini? Boas noites, Carlos. Aquí divertidísimo de estar en casa tanto tempo. Sí, estás no mesmo. Eu creo que es o tipo que máis repite o plano do Zoom. Es que non me levanto aquí. Ahora estou vendo un partido de Conchita Martínez e cando acabe, igual empezan a etapa do Tour de Francia ou algo. Entón estou aquí sentado e xa non me movo. Pero ti tes últimos 7 días ou rebobina CR, non? Porque iso bótano pola tarde. Bueno, agora como, claro. Non me digas que se pode rebobinar a televisión agora. Sí, bueno, logo xa che explico. Que me quitas da cinta e o boliví que non. Sí, ademais podes rebobinalas en Viques. Onde lle meto o boli a televisión? Non lle metas o boli a tele, non. David Augusto dende Vigo, como andamos? Todo ben? Hola, David Augusto. Todo ben, creo que é a primeira vez que escoito a Pini proxectando tanto a voz, é increíble. Porque ataca co diafragma, entón. Claro. Pois que non ataca a televisión co Bolivia, casi mellor. En fin, estamos todos os que somos. Hoxe creo que vou facer o que quería dende hai moito tempo, que meter a sintonía do programa cando queden 10 minutos para que rematemos. Xa estamos nese treito, pero antes de nada tenemos que continuar cunha sección que comezamos con esta cuarentena, que a verdade que está moi interesante. Non sei se o sabedes, Touri e Pepo, pero temos un amigo, Fran Rodríguez, que leva a cuarentena como nós, e que ademais ten unha cuarentena paranormal, nunca mellor dito, perdón. E ademais creo que podedes seguir as redes sociais de rodríguez.mutante para que vexades ese diario da Ra Gustavo todos os días, maravilloso, que eu xa vos digo a todo o mundo que nos está escoitando pola Radio Galega, rodríguez.mutante, seguido en Instagram, e vedes o que está acontecendo no fogar de Fran Rodríguez. Bravo. Fran Rodríguez, como andamos? Benvido de novo. Que tal? Saúdos paranormais. Uy, que bailecito. Saúdos paranormais dende Michigan, Vigo. Oe, por certo, hoxe traes o gorro ese. O outro día levabas un gorro ruso que dixeches que era de cuarentena, non? Pero ti dixeches no programa que levabas o gorro de tramperos de Connecticut. Outro día, concretamente. Entón dixen, jova, pois hai que recibir a Fran con isto. Home, a mí se me pides tramperos de Connecticut, un poñoche tramperos de Connecticut, tes unha querencia polas sintonías con gorro vaqueiro, porque a semana pasada foi Walker Texas Ranger e esta semana é tramperos de Connecticut. Efectivamente, pero eso xa é unha pedrada personal miña que ten que ver co gilbilismo, que basicamente, bueno, pois metanfetamina, familias endogámicas, montaña, as cousas son un pouco que me van e me motivan, entón sempre levo un pouco este caminiño estético, non? Eu sempre digo, a min gustaríame ser ese vello que desvía aos adolescentes por un camiño que non é e que logo a cousa acaba como acaba. Familias que, bueno, teñen as súas rarezas, esas cosas. Non. Eu quero ser ese señor o da gasolineira, o que di, por ese camino llegaréis. Xa entendo. Non o que dá os caramelos
na porta do colexio que é outro ser humano distinto, senón o que di... Pero seguro que son da mesma familia tamén, É probable. Sí, seguramente. É probable. Por certo... O da gasolineira só é beber antiácido deste rosa, que se mira moito nas películas americanas, sí. Que un antiácido rosa, que o dan sen receita, polo que parece, porque a xente o consume cunha facilidade tremenda. Bueno, esas cousas son a mí as que me motivan un pouquiño. Hai xente mellor que non é consciente de que Fran Rodríguez leva 4 semanas na casa, como todos nós, e que ademais el comezou facendo reformas, e todos atentos amigos, pues sobre todo Touri e Pepo, non sei se o sabedes, comezou facendo reformas, e el comentábanos as reformas, como lle ían, e de súpeto na semana 3, ou na semana 2, non lembro, ten unha humidade no cuarto da lavadora, e comezan a aparecerlle o que parecen ser caras de Belmez. Non sabíamos moi ben, e aparecelle a primeira que xa apareceu, que foi, Fran? Don Leandro de Borbón. Don Leandro de Borbón. Na parede. Logo xa viu Margarita Landi. Hostia. Apareceu tamén Pepe Capelán, pegado a Margarita Landi. Sí. Que eu tamén, a ver, que quero reflexionar sobre unha cousa. Eu non sei como vai a legalidade no mundo paranormal, non? Pero vexo que non hai distancia de seguridade entre as caras. Vale. O sea, están moi pegadas, non sei se isto é susceptible de denunciar, non? Eu creo que non, Eu creo que no outro lado creo que aínda non... O virus dalles igual, porque quero dicir, non lle vai facer máis mal do que están. Sabes? Bueno, eu creo que hai estudios contraditorios ao respecto, deberíamos, canto menos, aternos ao que di o decreto lei. Sí, eso é. Fran, espera, porque o mellor, igual que apareceron as caras, na humidade, o mellor agora aparecenlles mascarillas. Pode ser. Mascarillas, ou incluso pode aparecer unha parella da Guardia Civil. Ou unha mampara, entre os dous, non o sei. Unha parella da Guardia Civil tamén. O máis curioso... Estou entrenando. Tamén, o máis curioso é que todos os que nomeaches, hai dous que xa non están connosco, entón ten sentido que aparezan, pero Pepe non sei por que aparece na parede. Porque teño moito afán de protagonismo. Vale, pode ser por iso. A ver, eu tamén penso que é somatización, como os estigmatizados, pois cada un somatiza algo. En este caso somaticei a Pepe Capelán, non sei por qué, pero somaticeino e aí está. O caso é que, bueno, a cousa foi evolucionando, ao principio, claro, con figuras como Margarita Landi ou Don Leandro de Borbón, eu, claro, mantiña unha posición de respeto e tal. Que pasa? Esta semana xa cambiou un pouco a cousa. E xa estou pasando do medo a fartura, xa estou farto do tema paranormal. Pero saiu outra máis? Porque se non chegaba coa cousa, de repente apareceu Gunilla von Bismarck. Bravo! Pero cunha copa e de repente polas noites teño unhas sesións psicofónicas de DJ Tiesto e David Guetta que, a ver, quero dicir, está ben que se xunten para dar unha mensaxe de outro mundo, para, non sei, pero xa este pifostio é outra cousa máis que xa é o detalle máis inquietante de todos, que sobre a cabeza de Pepe Capelán apareceron os fruitis. Bueno, como que os fruitis? Todos? Sí, os fruitis. Aí están sobre a cabeza de Pepe Capelán, se os fixades, aí están os fruitis, Mochilo, Gazpacho e Pincho, moi animados tamén, e isto é un sin dios. A ver, quero dicir. A ver, é que tamén, mira que non había debuxos animados para sair como para que saísen das peores series de animación da historia. Vamos, porque mira que era mala animación dos fruitis. Temos foto... Hai unha foto, mira, para os do videopodcast que estades vendo isto, imos poñer a foto aquí, e para os que estades escoitando pola Radio Galega, entrade nas redes sociais, @comoquenonradio, e vedes a parede do cuarto da lavadora de Fran Rodríguez con Gunilla von Bismarck, Margarita, bueno, todo o elenco completo. O que eu che dicía, vai parecer o disco do Sgt. Pepper dos Beatles, iso, de tanta xente que hai. Exactamente. Ti entendes que xa empeza a ser unha cousa xa un pouco molesta. Sí. O sea que, eu con todo respeto, pero cachondeo na miña casa cando eu non podo sair máis que a comprar e que se están montando unhas timbas aí que, bueno... Pues espera que aparece Ernesto de Hanover. Cuidado,
non invoquemos. Cuidado non con mellor... que... Non, pero... Porque Luis Ortiz tamén está por aí. Oye, se aparece Luis Ortiz, de verdade, entón non vas dormir. Espero que acabe pronto a cuarentena, pero non durmes en 80 días mínimo, A ver, unha cousa máis que tamén é importante. O Espartacos Antoni. Espartacos Antoni tamén, cuidado, O tema dos fruitis. Sí. Xa levo tempo lendo noticias que, aparte do que estamos pasando xa co virus e tal, pois hai noticias que alegran moito, como un meteorito ven directo á Tierra, estas cousas, non? O que se o Krakatoa outro día, entra en erupción, en plan, veña, va. Atención, porque no medio de todas esas noticias deslizouse unha que é o anuncio do reboot, do relanzamento dos fruitis en formato 3D. O sea, serie 3D. Que me estás contando? Era necesario? Entón, a ver, son moitas cousas, son moitas sinais de que algo non estamos facendo ben. Iso seguro, porque non hai por que repetir o dos fruitis. De todos os xitos, dígoche unha cousa, manténnos informados da situación, se hai algunha novidade nesa parede, dísnos o que vai acontecendo, eu que sei, pois xa vamos vendo para a semana que ven. Se tes algunha psicofonía máis, porque isto é unha cousa que hoxe non nos vai dar tempo, pero a ver se podes poñer gravar outra vez algunha psicofonía no cuarto da lavadora e xa compartes connosco o que saia dai, que tampouco me... Sí. Tal e como te salía a parede, non me extrañaría nada que saíse el baile de la cucaracha ou algo polo estilo, tal e como estás. Eu o que necesito xa son respostas, porque Paloma Navarrete bloqueoume directamente no... Sol Blanco Soler tamén tenme bloqueado, Aldo Linares todavía non, pero necesito respostas, por favor, o grupo EPTA, que tanto presume de botar unha man por aí polos fogares de España adiante, que se achegue a miña casa en Michigan, Vigo, e aí intentaremos, pois non sei, que boten unha man, algo, non? Fernando Requerre, querías dicirte algo? Sí, se pode ser unha petición para Fran, para a semana que ven, a ver se podemos atopar a equivalencia dos personaxes millennial, porque encanta a sección pero non coñece a ninguén. Vale. Espera que falta por aparecer aínda Jaime de Mora e Aragón. Bueno, claro. Entón, se aparece Jaime de Mora e Aragón e Maciel, marcho da casa. Moi ben. Ainda que me leven preso. Bueno, nada, tentaremos, de todos os xeitos, tentaremos facerlle nesta semana unha especie de guía, wikiguía ou algo así, ou como sería, paranorguía, para que el vaya Paranoguía, sí, paranoguía para Fernando. Para que el vaya consultando quen é quen e así baste empapándote un pouco dos personaxes que lle aparecen. Os fruitis, patrulla canina, así, unha equivalencia sinxela, eu xa me entendo. Vale. Claro, o que pasa é que os fruitis xa teñen versión nova, quero dicir. Claro, pero xa é xeración Z, é outra xeración, xa é distinta. Moi ben. Fran, nada, grazas por estar connosco, escoitámonos e vémonos a semana que ven, porque teño aquí unha xente que xa que están, pois que falen algo tamén, digo eu, non por nada, xa que viñeron, veña Fran, unha aperta forte. Veña, unha aperta. E antes de que xa rematemos todo isto, imos dicir que hoxe é 20 de abril, vale? Hai que dicir que é 20 de abril. O 20 de abril do 90. Hola chata, ¿cómo estás? ¿Te sorprende que te escriba tanto tiempo? Es normal. Esta é a efeméride que temos hoxe. Tampouco... Non sei se quere darlle unha volta a Alejandro Martínez Pini. Estás igual. Pini, tes algo que engadir a isto? Pues es que estaba aquí solo. A sección de Pini, amigos. Ai, bueno, veña, que ademais hoxe temos ao final do programa un luxazo de amigos que nos van poñer música, cos que imos falar en canto comecemos o programa, porque hai moitísima xente que di, pero eu creo que este programa aínda non comezou. Como que non? Ai, como sabe? Amigos, amigas, a Casa do Presentadores Radio Galega presentan un programa de quedar na casa
como que non? Esta noite os special guest stars son Xosé Touriñán, Pepo Suevos e a música de Broken Beach. Comeza como que non, dirixe e presenta Carlos Tresandi. Moi boas noites, amigos, benvidos a Radio Galega. Estamos no como que non, estamos con Pepo Suevos, con Xosé Touriñán e con dous amigos que acaban de chegar e que son os que van poñer, bueno, unha parte dos que van poñer a música ao final do programa. Pepo González Neira e Lara. Como estamos, Lara? ¿Quién está? Alguén está rascando algo posiblemente, non? Alguén está rascando... Suena así. Ah, vale, moi ben. Como estamos, Lara? Non te escoitamos, pero agora te reactivamos rapidamente. Hola, Lara. Como estamos? Agora sí? Agora sí que te escoitamos. Lara e Pepo, que son os membros, dous membros de Broken Beach, que ademais hoxe tiveron a xentileza de estar connosco. Sabedes que están estreando nesta cuarentena cada semana, creo, se non me trabuco, ou polo menos sí. Nas últimas 3 semanas, 4 semanas, estades estreando vídeos que estades montando despois de gravar na casa. Contádenos un pouco como está sobrevivindo Broken Beach a esta cuarentena e o que estades a facer. Calquera vos dous, Pepo ou Lara, o que prefira. Pepo, veña, dale ti. Ok, pues sobreviviendo como todo artista en esta época maravillosa, pero entreteniéndonos básicamente. Tenemos la suerte de que nuestro trabajo es nuestro hobby y lo podemos hacer en casa también, y eso, con poquitos medios y un poquito de feeling y de gusto, estamos sacando cositas a las redes, que es lo único que un artista hoy en día puede hacer para seguir trabajando. Oye, moitísimas grazas, porque ademais cederonnos, entre aspas, ainda que xa os estrearon esta semana, pero dixéronos nada, deixamos vos o último vídeo que fixemos para que o colguedes no vídeo podcast cando, bueno, para que a xente tamén o escoite na Radio Galega un anaquiño cando rematemos o programa, que é o Believer, non? É unha versión do Believer de Imagine Dragons, pode ser? Exacto. Correcto. Sí. Como foi o proceso de grabación? Cada un de vos grabastes, cada un do membro da banda grabou na súa casa e logo xuntades todo? Como vai o conto? Mais ou menos, sí. A verdade é que é unha locura, non? Facemos unha videollamada para ver que está todo correcto, como facer as cousas, ideas, non? E bueno, logo cada unha a súa casa, facer o plano, que todos sexan máis ou menos iguais, para que logo na edición, pois, esa sinxelo, e logo Pepo todo día, o días, o semáns, pois no estudio, aí volvéndose tolo con todo, tanto os audios, porque son con móviles, coa imaxe, claro. Que guai. Todo iso. Falei con Lara o luns, creo que foi este luns, non? Cando falamos luns, e díxome, temos o vídeo, mellor que toquemos algo, por que non colledes o vídeo e poñédelo? Dixen, bueno, pois, oye, se nos deixades, perfecto. Cando sae? Pois, isto é literal, pois, bueno, mellor hoxe por mañá, bueno, a ver, cando acabe Pepo, entón debeu ver pa Pepo, dixo, no, mañá, dixo que mañá está, polo que sexe que acabas, ao final estás traballando contra reloxo, Pepo. Sí, echando que acabe la cuarentena para descansar, Sí, básicamente. é a terceira comentario do mesmo tipo que escoitamos hoxe, porque estamos traballando en moitas ocasións máis agora que en momentos normais, ao mellor cobrando menos. Isto pode ser, non? Que ao mellor os ingresos son peores. Exponencialmente, sí. Bueno, pois moitísimas grazas. O que imos facer con vos, que se vos parece, convidarvos ao final do programa para que nos presentedes ese Believer, a ver se volve todo a normalidade, como xa tiñamos falado, pero ao final, pois bueno, pasou o que pasou, e podemos contar con vosco en Lagulet, se podemos volver, vale, nunha vindeira ocasión para que veñades a tocar en directo. Queríamos darvos as grazas, ¿no? Que nos contedes. Hai vídeo preparado para dentro de pouco, esta semana, por exemplo, ou en breve? Ten que estar en proceso. Aí estamos aí cavilando un pouquiño. Está en proceso. Podemos dar algunha pista do que imos escoitar próximamente por parte dos Broken Beach? Pois a verdade é que nin idea. Se che digo a verdade... É verdade. Non tedes nin idea.
Bueno, pois imos vendo. Estamos negociando, a ver... @brokenpitch e as redes sociais podedes seguilos tanto en Facebook, en Instagram como en Twitter. Ás veces teñen broken_pitch, pero bueno, se buscades Broken Pitch e seguides nas redes sociais, vedes todo o que estades a facer. Rapaces, moito ánimo de parte nosa, seguide traballando e agardemos que todo isto volva á normalidade e moitísimas grazas por estar estes minutiños connosco e por deixarnos ao final do programa ese anaco do Believer para disfrutar cos Broken Pitch. Desde aquí, dende o Como que non, mandamos vos un fortísimo aplauso para vos e para todo o grupo dos Broken Pitch. Grazas, grazas Pepo, grazas Lara por estar connosco. Okay. Moitas gracias. Gracias a todos e biquiños a todos que vos seguimos e nos rimos moito con. Moitísimas grazas. Chao, chao. Estamos pendentes do que fagades. Chao, chao. Grazas Pepo González, Lara Rodríguez de Broken Pitch. E agora sí, imos falar un pouco con Touri e con Pepo Suevos, que xa que viñeron, pois polo menos imos darlles un pouquiño de espazo no programa. Pepo, como leva xa despois deste confinamento e despois dese positivo de COVID que deches, como foi desenvolvéndose a tua vida xa coa inmunización? Porque estás inmunizado, non? Bueno, dependendo da teoría e do protocolo que estea en vigor. Agora din que non é completamente seguro, pero a mí dame igual. Xa veo unha vez e levo unhas hostias que veña cando queira. Tampouco teño moito medo, pero mira, non quixen interrumpir antes que son educado, pero vamos a ver cantos Pepos podías entrevistar ti para traer dous o mesmo día. É complicado, pensei, non? A punto de contestar todas as veces que falaste con Pepo. E Pepo, dime, que tal o disco? Que tal o vídeo? Sabía para onde viñan os tiros, non estou afeito a compartir nome. E o tema dos fruitis... Sí. O analista, ahora. O tema dos fruitis, sendo eses os aparecidos, o que está claro que queren ter algo para lle botar os gin tonics. É probable, sí. Agora a froita é moi necesaria. Tal e como están as cousas, pode ser... Eu o do cactus non o vexo, pero mellor pode estar errado, porque xa o gin tonic botaselle calquera cousa. Por eso digo, pero a froita ten moita presencia. Bueno, estou ben, estou caralludamente. Estou... Bueno, xa levo casi 2 semanas fora do que é o illamento, entón xa son un tipo libre. Completamente. Xa ando a desfrutar da familia máis da casa completa, e de saúde, pois sempre estive ben, menos un día e medio aproximadamente que tosín un pouco, pero pouca merda, na verdade, é que coincidiu con un pouquiño de febre, pois o resto do tempo estuve sempre ben, e bueno, creo que se está vendo, porque desde o principio estou aí facendo imbécil. Bueno, hai xente que non podemos parar, que decir, non pasa nada. Claro, non, pero bueno, no meu caso o que é constatable é que hai pouco talento, pero moita enerxía. Bueno, eso é sinal de curación. O talento está sobrevalorado, Pepo. Digo cho eu. Hai xente que é máis de entrenar, sí. Iso é verdade. Ás veces vale máis. De todos os xeitos, mira, estiven vendo que estás facendo con Osvaldo eses casos confinados, seguides facendo, non? Por Instagram, Miro Miñoca e Locho Pérez, non me lembro, Miro Manteiga e Locho Miñoca. Iso, perdón. Bueno, sí, eso ven un pouco polo vicio que temos os dous pola impro, que, Osvaldo traballa moito máis que a min, eu non teño ocasión de coincidir con eles moito porque vivo relativamente lonxe. Sí. E entón agora, como as distancias quedan reducidas con isto das redes, pois decidimos facer así un pouco un espazo de entretemento polas tardiñas, que agora está un pouco reducido a un día á semana porque Osvaldo empezou a traballar deses privilexiados. Sí, en Malicia Noticias. Agora podemos quedar... Sí, señor. Entón só podemos quedar os xoves, pero pasámoslo moi ben, é un desafogo para nós, temos aí un grupiño de xente que nos vai vendo, e, polo menos, aparte de entreter un pouquiño a alguén que esas horas non teña outra cousa mellor. Claro, os xoves a nos danos igual, porque nos saímos o
o luns xa de madrugada, non? Pero o xoves, non sei por qué, pero hai moitísima actividade nas redes. A nós non nos afecta, pero vamos, que son cousas que vexo, cousas que me cadran. Bueno, eu no meu caso estou todos os días prácticamente, se non é nunha cousa, noutra. Sí, señor. Aparte... Eu estou facendo tamén un contido de entrevistas os martes e os mércoles noutra conta que teño de Instagram, que, bueno... Sí, Instoyotagram, é así, non? Instoyotagram, sí. Claro, hai que dicilo, como non vamos dicilo? Hai que dicilo, que quede claro. Esa fixémola no seu día para colgar caralladas que fajo eu con Toyota, que, bueno, é un patrocinador que teño, dos poucos que todavía está aportado. Que ben, por iso, vamos, como para non dicilo, ti me virás, vamos, hai que dicilo sí ou sí. Claro. Entón, bueno, pois, eu antes facía unha cousa tamén para redes, que eran unhas entrevistas montados no coche, aproveitando unha viaxe, e agora, como non podemos sair, pois fajo en directo de Instagram, e, bueno, pois é unha versión máis caseira, pero a parte boa é que teño acceso a moita máis xente. Claro, é o que estábamos falando antes, non? Que ao final, ás veces, non hai máis remedio que ou seja, é unha crise, é unha normalidade, pero é o que nos pasa a nós, que hai que velo como, se tes a sorte de poder seguir chollando, hai que velo como unha oportunidade e ás veces chegar a xente que de outra forma non poderías, aínda que, mira, o caso de Touri que comentaba ao principio, aínda que o coñezas por cuestión de axendas, non? E hai que sacarlle, hai que aproveitar, non podemos estar parados aínda que esteamos na casa, porque non sabemos nin canto vai durar, nin podemos permitirnos o luxo de non facer nada, porque non sabemos como vai estar a cousa cando podamos ir, que eu creo que para nós aínda, para nós e para todos os que traballamos neste eido, eu creo que vamos tardar un pelín aínda en sair despois de que se normalicen as cousas, creo eu. Eu teño unha data para maio. Sí? De 2032. Maravilloso. Pero asina xa... Non quixen arriscar tampouco. Non, faz ben. Para asegurar o cheo absoluto. Oe, pero, bueno, sí, a verdade é que, bueno, seremos os últimos da cadena, porque, claro, non necesitamos de certa concentración de xente para facer as nosas cousas a nivel directo, a nivel televisión, pois, eu podería estar traballando xa. Xa podería estar... Onde está a miña cámara? Esa. Televisións do mundo, programas de entretenimento. Eu podo ir e tocarlle a todo. Aparte ti que es un valor seguro. O sea, por favor, como non contratamos a Pepo Sobos que é un valor seguro nestas datas? É un valor de produción ahora mismo. Efectivamente, teño que ir vendendo as miñas armas. É así. Pero sí que é certo que está a cousa pois un pouco no aire, pero bueno, carallo, mira, eu sempre nesto son optimista e metódico. Primeiro que hai que facer é curarse todo Dios, sair deste tinglao, porque, bueno, tamén é certo que a xente así da nosa idade, da nosa constitución, vamos dicir así, non está afectando demasiado. Esa parte boa para nós, sí. pero bueno, que a verdade é que está habendo demasiada morte xa, e isto hai que pasalo canto antes. E unha vez que esteamos máis ou menos seguros, máis ou menos, porque a seguridade completa xa che digo que non hai, pois entón aí será o momento de empezar a remar e xa empezaremos a discurrir o que se fai. Pero eu de momento non teño presa. Tampouco teño cartos aforrados como para que poida estar moito tempo sin facer nada. Hai que moverse. Hai que darlle a cachola e a mellor maneira é entrenar. Iso é verdade. Para entrenar, pois entrenas coa xente nas redes e como foi. Iso está guai, nós estamos seguíndote dende o primeiro momento vamos, o gallá sigan aparecendo máis iniciativas estas que seguro que sí, se isto se vai prolongando moito. Touri, imos falar contigo porque ti tamén tiñas, bueno, ti tiveches un hit terrible que xuntastes vos dous colegas pola noite. Eu non sei cal era a pretensión, era divertirse fixo, pero non sei se tiñades algunha idea da repercusión que podía chegar ter, pero que facedes ti e Perdomo polas noites, eu creo que excedeu as expectativas, polo menos
as que eu pensaba, digo, isto é As túas, porque non coñeces os bichos. Non, sí, eu sei que son maravillosos, pero... Eu tiño claro, cando vi a primeira vez, dixen, me cago en Yola. Como Ata me daba vergonza facer nada a mí. Como xurdiu? As expectativas sí que as superamos, porque cando non tens expectativas é o mellor do mundo, non? Claro. Isto comezou como un xogo, que é o que é e o que debe ser, ainda que agora é certo que joder, con todo o que estás recibindo as mostras de cariño todo o día escribindo che que guai, non lo facen despasar, gracias, non sei que, pois é certo que a mellor algún día non nos apetece moito, pero tamén no momento que te pos é que é salud para nós, non? É unha hora de case de medicina para poder pasar mellor todo isto. E se ainda encima toda esa xente que o está vendo tamén se divirte, pois joder, é que claro, non digo che que eu nunca fixera un directo. Eu nunca fixera un directo de Instagram, eu non sabía como se facía esas cousas, non sabía como se usaba un filtro, xa podo ir dar conferencias polas universidades, xa que as movidas entre os filtros e de todo isto, porque é maravilloso, é maravilloso. É un mundo que se abre, non? E despois, joder, é o que di Pepo tamén, é que hai que facer, hai que buscarse a vida. Eu tamén digo hai tempo tamén a aburrirse a non facer nada. Sí, por suposto. Digo, porque agora tamén se está convertindo en isto, casi hai que facer cousas, me cago en 10, vai parando, para, que estamos na casa, xa que podo estar na casa, pero neste caso é verdad que foi como un xogo, foi o primeiro fin de semana que falamos e Perdomo para saber como estaba eu, como estaba el, eu vinha aí, pois habrá que facer un monólogo polas redes, e joder, pois se queres facemos, eu que sei, o que fixemos sempre, o que fixemos cando empezábamos, que realmente isto mismo facíamos fai 20 anos, como di Pepo, pues, en cursos de improvisación, de clown, de traballo cómico, e facíamos personaxes, e despois falo cando traballas na tele, en programas e tal, pero isto é como unha caixiña pequena onde metes os resúmenes, onde metes é como o señor Potato, de poño unha nariz, dúas orellas, camelle e tal, e co mismo bicho faz a toda a familia, non? É espectacular, ademais. Era un pouco espectacular, digo, como aproveitando, non, perdón a ti, digo, como aproveitando que dicías, os filtros e tal, as posibilidades que dá a ferramenta, como cambiades de personaxes, exclusivamente utilizando o trebello, non? Mira, pon isto, as gafas, tal, e xa estades noutro universo completamente distinto. É genial, é verdad que empezou ca base de poñer unha gorra e unhas gafas, como facemos sempre os personaxes, que ao final é poñer un bigote, unha boina e non sei que, e xa cambias, pero claro, esa ferramenta maravillosa de Instagram, de meterlle un filtro e eres unha persoa que, por exemplo, ves, Pepo, eres pues ahora soy otro personaje que non tiene nada que ver. Pois é igual. Esa é a historia, sobre todo a historia é creer que eres outro. Sabes, creer que eres outro. Entón, como é un xogo e non deixa de ser un xogo, e neste caso non hai límites, non hai nadie que che diga tens que facer así, tens que facer de outra maneira, tens que solo hai o límite dunha hora de Instagram, que me parece maravilloso, para poder parar. Sí, dicir, non, claro, non, hai que acabar, porque non hai máis tempo. Hai outras redes que non se poden parar, entón, onte, por exemplo, estiven a estar 2 da mañá con Adrián e tal, no programa que está facendo él. Estiven tamén esta semana e ao final, porque dixeron... Perdón. Estás ata que hora con Adrián? Porque teño que ir eu en breve. No, que se prepare. No. Pepo, non, xa fuches, non te lembras, ti xa fuches o xoves pasado. Xa fuches, que tal a experiencia, por certo, o xoves pasado? Que tal foi? Ben, non? É que fago tantas cousas, chico. Claro. É que dicimos que se nos vai dar máis completamente. Pero non sabemos en que día vivimos. É verdade, vais a cabeza, que non sabes en que día vives. Que bueno, mira, que vos parece como temos pouco tempo, porque ao final isto é un totum revolutum, como sempre, este programa, aínda quedan, sabedes que temos a caixa, xa lembrades, os dous viñestes polo programa, onde o público que vai ao programa deixa preguntas. Quedaronnos aínda das últimas veces, porque sempre deixamos aí unha remesa, por se acaso. Entón, xa que vos tedes moitísimo traballo de improvisación, que vos parece se collemos un par delas e vou vos lanzando unha pregunta e a ver que podedes responder, vale? O que pode ser, apetece vos, sí. A ver que pasa. Eu non sei
non prometo nada, porque a xente que ven o programa é como a xente que falla o programa. Tamén hai que dicilo, o sea, que non prometo nada. Eu antes de nada gustábame dar tamén o meu consello para o tema das aparicións. Sí. Porque pasou unha vez a miña nai na casa e con lejía mezclada con auga sale todo. Vale. Con un flir desto. Vale, pa humildade. E eso vai ser todo, vale? A semana que ven digo yo a Fran, máis voulle poñer este Fran, coméntalo. Este fragmento voulle poñer para que o saiba, por si acaso. E despois que poña a lavadora noutro sitio. Tamén é certo. Axudará a humedade. A secadora, o que fai que haxa moita aparición, a secadora. Pode ser iso. Que porcentaxe de lexía hai que botarlle, Touri? Que porcentaxe vai? 50-50 ou como vai? Un de 3, unha de lexía e 3 de tal, para que caia a mancha mala pintura toda a parede. Vale. A ver que preguntan. Mira, esta ten pinta de ser curtísima. A ver, Pepo, por exemplo, se te parece. Sí. A pregunta é: se voltamos ao pasado estando en presente, é filosófica, Cuidado. Hai dúas preguntas mesmo, pero a xente que prepara isto está moi preparada. Di, que programa sería hoxe en día o 1, 2, 3? Primeira pregunta. E que programa sería hoxe en día o Coche Fantástico? Ostras. Bueno. A ver, é certo que algunha cervexa toman, tamén digo, de cando en vez. Hai que dicilo todo, cando veñen. Pois mira, o 1, 2, 3, agora mesmo, xa teño que buscar un que sexa así un paralelismo máis ou menos. Sí, bueno, que chepete, quero dicir, tampouco pediu explicacións, ou ela, que sexa. Non, a ver, a nivel de entretenimento, tal como o que era 1, 2, 3, que non deixaba de ser un programa con moito contido lúdico, eu creo que hoxe sería o Land Rover. Vale. Un formato similar, por facelo daqui da casa, non? Sí. O Luar menos, porque o Luar ten menos comedia chamada para o Luar. Valor seguro. Despois, pero como é un concurso, ao mellor habería que tirar para como un allo, que creo que hai agora. Vale, moi ben, como un allo. Como un allo e Land Rover, facemos unha mestura, non? Si, unha mestura, de... Bueno, o bonito sempre foi a frase de, bueno, hemos venido a jugar. Efectivamente, iso era importante. Hemos venido a jugar, lo que quixera, lo que Dios quiera. E despois, o Coche Fantástico, me cago en tal, o Coche Fantástico, hoxe en día sería o Coche Fantástico que fixeron un remake. Sí. Completamente actualizado, o sea, aí non hai lugar, pero eu faría unha serie que lle chamaría o Coche Fantástico, pero con fulano que traballara nos cochitos das festas. que creo que podía estar moi igual, que sería o Moinante Fantástico. O Moinante Fantástico. E a partir de aí buscaríamos algo de que os coches collen vida propia e marchan da pista, bueno, e incluso a mellor a galega o compraba, porque isto estaría ambientado nunha verbena, entón para o verán sería cojonudo. Pois mira. Hai que traballar disto. Unha serie, sabes como vexo eu, Pepe, unha serie de animación? Tal cual, Hai que a animación non ten. Porque senón para traballar iba a ser máis. Non, a animación non. Eu ben vexo por onde ven Pepe. Pero Pepo sempre hai dobraxe, se presentas o proxecto diste, pero dobro eu a todos os coches. Claro, cobrando por cada un deles. Entón, daquela ainda tardamos máis en facer a serie do que teño a actuación marcada. Porque eu dobrando son un fenómeno. Sí. A ver, imos con outra antes de que rematemos. Touri, dime. Esta, eu creo que algunha vez xa o teño escoitado, non sei se neste programa ou en algún outro momento, pero é unha dúbida que creo que se dá ás veces para os que temos unha idade. Por que os xugos de piña son azuís? Unha dúbida... A ver, porque o amarillo xa estaba collido polo limón, supoño. E entón preguntaronlle a piña, cal prefieres? E dixo, joder, o verde. Pois o verde normalmente xa o colle a menta. Claro. Entón, depois dixo, cal que? O rojo é o da fresa, o lila é o da mola, o naranxa é o da naranxa.
hostia, por damo que che quede, e quedaba yo azul e colleu azul. Sabes o que pasaba moitas veces nos cómics de antes? Que como ian por cuatricromía, ás veces, ao xuntar as tintas, aparecía Hulk, por exemplo, que Hulk é verde por culpa dun erro, porque en principio era gris. O que pasa é que empezaron a mesturar e saiu verde. Eu creo que o mellor fixeron un palé de envolturas que ian ser de outra cor e saíron azuis e dixeron isto hai que aproveitalo de algún xeito. Os de piña, veña, dalle. E empezaron a envolver aí e tiraron para diante. Para que a xente se pregunte estas cosas. Pode ser, esa teoría é moi boa. É moi boa esa teoría. Joder, deberías preparar e escribir un libro ahora que temos tempo. Porque daría para moito. E un documental, incluso unha serie que protagonizara un tipo que poida facer de piña. A ver, de Bertamirán. Los fruitis. Eu vexo unha trama, polo menos para unha trama, para unha serie de coches, nunha verbena, eu creo que dá. Pero bueno, xa habería que velo, habería que pensar nisto. Os xugos é fácil de meter en calquer sitio, en calquer trama, en calquer lugar. Iso é verdade. Non imos seguir afondando neste último comentario porque antes de que remate, hoxe a xente pediu que non ten sección RQR últimamente. Bueno, chico, pois nada, non vos preocupedes porque aínda que sexa hoxe nunha edición express, xa cho digo, moi express, imos coa sección A Xeración Espontánea de Fernando RQR. Corta, Carlos, corta a música. Pero vamos, pero como é que rapaces, corta, que teño unha urxencia, perdonad. Sí, adiante, por favor. Foi un placer. Veña. Un placer grande. Non sea nada. Veña, cuidado. Chao. Está Pepo que ten que ausentarse, nos estamos a piques de acabar. Xa sabía eu que non lle iba a gustar a sección. Ainda non comecei e xa marchou. Non, é que parte... Xe dixe que a Pepo non lle vai gustar. Mira que horas son, estamos a piques de que sexa unha, xa temos que marchar, ainda temos que escoitar algo os Broken Pitch, pero por favor... Nada, dalle, se queres gardo, Isto é o que eu gardo para o próximo día. É traballo que aforro. A ver, non, vou facer como Salomón, vou preguntar o equipo que quere que faga con RQR. Que fai RQR? Garda a sección ou fai agora a sección? Pepe. Que traballe un pouco. Sí, que senón non cobra. Home, se non repartimos esos cartos entre nós. Claro. Bueno, que agarde, que hoxe faltan de moitos millennials, que si fruitis, si cuatricomías, non sei que, guarda, Fernando, guarda. Coche fantástico. Mira, deixádeme facer unha queixa nada máis. Sí, adiante, por favor. Sí, fora. Moi guai o tema da intrusión da tele e todo isto. Todo ben. Sí. Pero o que peor levei eu foi a tontería con David. Porque aquí o cómico máis sexy de Galicia. Todo o mundo sabe que son eu. Ensina, por favor, o meu cinto. Non, home, por favor. Ensina o meu cinturón. Se tes un cinturón... O cómico máis sexy de Galicia. Aí está. Ten un cinturón. Aí o teño. Que o proclama. E aquí... Como? Aquí está. David non sei que, David non sei canto. Perdona, a túa muller estaba en pantalla nese momento. Eu diante a túa muller non faría nada. Claro. Fixo mesmo calar. Tamén é certo. Non, pero a mí dame igual, eu o único que quero é o título. O sea, non o vou usar. Pero eu non son cómico. Eu non son cómico, o título Eso tamén. Bueno, e nada, e pedirlle a Touri xa que está, que ele é un crack no tema das personaxes, eu iba a crear unha personaxe hoxe. Contigo e con Pepe. Íbamos a improvisar unha personaxe. Non dá tempo, non pasa nada. Un conselliño para o próximo día a arrancar con ese consello e crear unha personaxe para o resto de cuarentena. Un consello queres? Sí, claro, tío, joder, ti levo polo lado millennial porque aquí son todos uns vellos, sabes como vai a mover. Sí. Vale. Toda porque o que hai é que ten que haber variedade. Vale, entón, balancear, falo dende aí, non fales como a eles, sabes? Porque se ve que queres falar como a eles. Olvídate de todo eso. Vale, que non me entendan. No, quítalle letras ás palabras, usa moita K. Vale, bro. Vale, bro. Ese rollo, ¿no? Vale, ok. Vale, bro. Eu estou aquí para dar. Non sei, algo... Vale. No, que quedache guai o pelo cos cascos así para atrás, está de puta madre. Ten rollillo. Vale.
Ok, vale. Apuntado queda. O millennial... quitar vogais. Como encima de letras. Ok, loco, bro, a tope. Sí. Eso, aí, por aí. De todos os xitos, eu respeto, quero moito a Touri, de todos os xitos, se segues ese consello, por favor, que che entendamos un pouco máis do habitual. Non prometo nada. Se pode ser, non prometo nada. Vai ser un lío isto. Touri, unha pregunta. En principio, iades con Carlos Blanco, iades seguir cunha noite na praia, está diado, non? Todo, bueno, íbamos a empezar. A verdad que ese fin de semana reestreábamos, digamos, ou empezábamos a segunda volta na Coruña e aplazamos para xullo. As fechas estámoslas movendo a xullo, pero tal e como está a cousa, eu non sei. Non sei o que vai pasar hasta que nos digan cando podemos sair, como vamos a ir, sobre todo, e como nos vamos relacionar co resto do mundo. É o que falaba desde o principio. Importante que o público se vai ao teatro, vai a disfrutar do que hai encima do escenario, non a estar preocupado e a estar agobiado ou con medo de a ver se lle estornudo do lado, sabes? Necesitamos esa tranquilidade. Aí está a movida, bro. Tens razón. Eso é, bro. Pois necesitamos a normalidade, entendes? Sí. Non sei se me explico. Sí. Necesitamos esa normalidade. Para o público que disfrute. Por eso digo que non vai ser tan pronto. Non me llames molestar, Pepo, que estou falando de eso. Se non querías escoitar a miña sección, dicíalo, non pasaba nada. Non, Pepo, non marches. Non a facía. Bueno, chamar de sección eso que fixacho, por Dios, a sección era miña, perdona, Fernando. Adiante, Pepo, por favor. Había máis ambiente na casa de Fernando. Dime. Dalle, Pepo. Nada máis que dicirvos que é certo que a realidade sempre supera a ficción. Resulta que a miña muller e meu fillo marcharon a pasear os cans. Sí. Marcharon sen teléfono e sen chaves. E dis que levaban hora e media na porta. E tiveronme que chamar os vecinos. Bueno, joder. Estou no fallar. Non chove. Non estaba chovendo aí en Santiago. No. Cando se emite este programa para. Sí, para completamente, sí. Vale. Agora... No, chovía. Aquí cae unha de carallo, así que... Chovía, pero bueno, que espabilen. En fin. Bueno, tamén que horas, case sacan a pasear os cans cando case xa son... A unha, home, pero bueno, hai que aproveitar tamén cando escampa un pouco, hai que sair, que quedan noites boas, que estamos en primavera. Touri, seguiremos atentos a ver se podemos seguir véndonos a vindeira temporada e a ver como vai acontecendo todo isto. Nos seguimos, te sabes que aquí está a tua casa e o que precises estaremos sempre pendentes das cousas que estás a facer e a ver se volvemos retomar esa noite na praia como estaba previsto, aínda que sexa dentro, pois, aínda que sexa en setembro ou cando as cousas se normalicen, porque o que dicías ti, tamén hai que... Cando poida ser. Claro, cando poida ser dentro da maior das normalidades. Touri, E de vela, porque é un espectáculo increíble. Eu mira, viñeron a Vigo, foron 2 veces ou estou eu trabucado, Touri. En Vigo estivestes 2 datas, pode ser? Estuvemos 2 días. 2 días quixen ir velos e os 2 días tiña que currar a ver se cando volvan, agora sí que me cadra e podo pasar a velos. Touri, pois eso espero. Di, Pepo, que querías dicir? No, a min pásame moito eso, eu estou collendo actuación normalmente cando coincide que están cerca, para non ir. Bueno, por eso dis que o espectáculo é bo, porque non o vi ainda. Porque a mí esas disculpas que pon esta mona, a mí non me valen. Que desastre. Ahora resulta que a xente traballa todo o día, non te jodes. Non, eu traballo moi pouco, que pasa que tamén, por iso digo que tamén é mala sorte que me coincida xusto a traballar esas horas, que isto, co que me gusta a min traballar ben pouco, ademais. Pepo, nos estamos tamén atentos ao que vayas facendo, despois do éxito desa xira de 20 anos, pois agora en canto volvas a fora, volvamos a rúa, pois seguro que... Xa coincidirá co dos 25, máis ou menos. Sí, bueno, eu creo que podes ir preparando
podes ir preparando 25 datas que eu creo que para 2025 ou 2024 tes datas fijo. Sí. Pode ir a xente aos bares e todo iso. Pepo, un placer, grazas por estar connosco. Agardámoste aquí cando queiras. Xa seguimos tamén a Pepo Suevos nas redes con todo o que está facendo, con esas entrevistas de Instagram. Como é? Instoyota. Instoyota Gran. Se te acordas da marca que é o importante, xa che só. Sí, nos dicimos Toyota para que non se quiten o patrocinio, sei que dicilo, non pasa nada. Total, a min que me pode pasar? Que me quiten o programa. Bueno, podía pasar igual sen dicir Toyota, vale? Non pasa nada, nos dicimos Carlos, Toyota. loco. Que? Hey, bro. Sí. Pedirlle aí a Pepo un conselliño para o personaxe tamén, xa que está. Bueno, que te parece? Sí, pareceme ben, dalle. Mira, que está... Hey, Pepo. Dime. Vou facer aí unha personaxe millennial toda tola. Que profesión lle meto? Bro. É millennial. Millennial. Dixo Tauri que lle metera millennial, non que sei. Vale, está preparando unha oposición. Vale. Ok, vaime guai, porque así xa fago na casa. Estou todo o día na casa para hacerlo. Sí. Vale. Sí, creo que os que están preparando oposicións tamén van ter que facelas na casa polo de agora polo mesmo motivo. Xa veremos cando as fan. En fin. Efectivamente. Pepo, Tauri, grazas por estar connosco. Alejandro Martínez Pini, David Augusto, Pepe Capelán, Fernando RQR. Nos marchamos porque xa vai ser a unha. Pero, como prometimos anteriormente, temos a sorte de contar cunha das últimas estreas que colgaron na web os amigos de Broken Pitch, concretamente esta semana pasada, e con este temazo e con esta produción de Pepo González Neira imos despedir o como que non na Radio Galega ata a vindeira semana. Para todos vos que estades aí ao outro lado do fío telefónico, ao outro lado do transistor ou nos vosos ordenadores, aquí tedes o Believer de Broken Pitch. First things first, I'ma say all the words that's in my head. I'm fired up and tired of the way that things are better. Ooh, the way that things are better. Second thing, second, don't you tell me what you think that I could be. I'm the one at the tail, the master of my seal. Ooh, the master of my seal. I was broken from a giant, taking my smoking to the masses, writing my poems for the few that look at me, taking me, shaking me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lessons from the brain, seeing the beauty through that.